Bueno, nós consideramos que a certificación da produción ecolóxica é necesaria para que as persoas que consumen este tipo de alimentos podan identificalos. Este regulamento que se aprobou hoxe aquí no Parlamento Europeo é un instrumento para regular esta certificación, non? Sin embargo, a pesar de que ten aspectos positivos como facilitar que se podan seguir utilizando sementes locales, variedades locales, tamén facilitar que as sementes labregas, ten outros aspectos que nós non valoramos tan positivos como que, de alguna maneira, abre as portas ao comercio internacional dos produtos ecolóxicos. De feito, pois avala xa acordos que se tomaron aquí, como foi un acordo recientemente con Chile sobre a comercialización de produtos ecolóxicos. E nós pensamos que a agricultura ecolóxica ten que ir moito máis alá da certificación de se un produto é orgánico ou non, está producido de maneira orgánica ou non. Entón, esa foi, por exemplo, unha das razóns que nos levou a absternos, entendendo que ten aspectos positivos, pero entendendo tamén que para nós a agricultura ecolóxica ten que ir moito máis aló do que a simple produción ecolóxica, non? É dicir, que un produto este producido de maneira orgánica.